Na banda deseñada do Pobre Tolo contamos a época do desterro de Castelao en Badaxoz. A través das cartas á nosa terra, que el titulou como Verbas de Chumbo, Castelao conta as súas emocións, pero tamén as súas reflexións a partir da comparación entre o xornaleiro extremeño e o pequeno propietario da Galiza. Alí naquela estadía, Castelao estivo acompañado polo Pobre Tolo, o libro de Teixeira de Pascuais, seu amigo. E un dos fragmentos di: "A esperanza impéleme para o futuro, a lembranza non me deixa partir, non vou nen fico, non me decido. E eis un pobre tolo no meio da ponte de San Gonzalo, pasmado, a ollar as dúas marxes do Támega, un río de verdes sombras liquefeitas. Dunha banda, o largo, o templo, a torre, a muralla dos aflitos, tudo pedra traballada pelos homens, pedras sobre pedras que adormeceran alí para sempre, embaladas pelo canto dos pedreiros. E a outra banda, a rúa do Cubelo." Nada máis, só despedirme aquí no medio desta carballeira de Lalín que tanto botou en falta Castelao no tórrido verán de Badaxoz.